Os mariscadores a flote de Cabo de Cruz convocaron unha protesta este mediodía ás portas da lonxa da localidade para denunciar o acoso que din veñen sufrindo por parte do Servizo de Gardacostas. Dende hai un mes comezaron a multarlles por invadir zonas reservadas ao colectivo de a pé, sen ter en conta o acordo acadado pola confraría dende o ano 2006. A acumulación de sancións que cualifican de arbitrarias derivou xa no comiso de algunhas embarcacións. Desde o 1 de xuño deste ano que estamos, durante 30 días, tuveron un desplegue abrumador de medios a Consellería do Mar, con un navío que é o Mar de Galicia, ca súa Zodiac, que nos estaban coaccionando desde as 7 da mañá hasta as 2 da tarde todos os días, masacrándonos a multas e sempre dunha forma arbitraria, ao noso entender, e sin posibilidade de defensión. E dixo sin posibilidade de defensión porque non nos entregaban nunca actas, tomaban situacións GPS, entre comillas, e dirían que despois mirámolas na casa e xa miraremos como está a cousa. Empezaron este mes xa o decomiso de embarcacións. E todo isto firmado sempre pola xefa de delegación territorial, que parece que o tema bastante a peito. Dende o colectivo de mariscadores piden axuda ao conselleiro do Mar, con quen xa mantiveron unha recente xuntanza para trasladarlle a súa situación. Nós estuvemos a principios de semana en contacto co conselleiro de Pesca, don Alfonso Villares, que nos recibeu moi ben. Entendemos que é un home que acaba de chegar ao posto e non teño a menor dúbida de que ten boas intencións. El quedou de darnos unha resposta á nosa problemática e incluso visitarnos aquí en Cabo de Cruz para coñecer in situ a problemática que temos. De momento non contestou nada e a incautación, decomiso, das embarcacións está avanzando entre 1 e 2 ao día. De non ter unha pronta resposta por parte da Consellería, non descartan iniciar un calendario de movilizacións. Piden tamén o apoio do resto das confrarías de Arousa e de toda Galicia que estean a padecer esta mesma situación para facer forza a través da unión.